con uns dibuxos sinxelos, pero preciosísimos. Atopámonos en Garabelos, unha aldea de Chantada con nome de fábula ideal para a experiencia que hoxe nos acompaña. Anxo Moure, contacontos e gran amigo da natureza, convidounos á súa casa das árbores, sustentada en conxunto por un castiñeiro e un carballo. Pero comecemos polo principio para saber ben de que se trata. Adentrarse, como vedes, no mundo das árbores, adentro do carballo, e todo o mundo que pode existir, cheo de trasniños, de animais fantásticos, de personaxes que se adentran neste mundo imaginario que está detrás deste carballo, que eu vos convido a que se queredes vayamos pasando para contarvos un poquinho todo. E por este camiño máxico adentrámonos, ao igual que o fan os convidados habituais de Anxo, para coñecer os relatos máis asombrosos. Un poquinho quen guía as nenas e os nenos nesta viaxe, e aos seus pais e as nais, que insisto, que isto tamén é para xente maior, é este personaxe que leva con nós xa máis de 10 anos, que se chama O Carballo con Botas, que é un proxecto educativo que ademais agora acaba de ser editado por Sotelo Blanco, o seu libro, e consiste na repoboación forestal a través de construir viveiros con botas vellas, onde se esbota terra, se plantan sementes de carballo castiñeiro que ao medrar se levan aos bosques. Este é o condutor, este é quen le vai levar os nenos ata o alto da árbore, onde van coñecer outras historias, así que, se queres, tamén seguimos. E con esta introducción subimos á Casa das Árbores, onde se coce case toda a experiencia. Nós estamos no que é a terraza, este é o lugar onde hai as actividades de sesións de contacontos para as nenas e nenos que veñen, que unha vez que suben adentro da casa, séntanse por aquí, ata teñen estado 14 personas, entre nenas e adultos, e entón empezamos a contarlle contos, todos os contos vinculados ao mundo das árbores, non de como eles, porque realmente este é un proxecto de educación ambiental, de sensibilizar as nenas e os nenos sobre a importancia que ten, primeiro coñecer, porque eles son descoñecedores das árbores galegas, moi poucas nenas e nenos, e incluso, preocupen moito máis, moi poucas mozas e mozos son capaces de distinguir máis alá de 2 ou 3 árbores, os que o consiguen, non? E de identificar o froito ca árbore. Entón, o proxecto fundamental é de coñecer as árbores, e que mellor lugar que coñecer as árbores en riba dun carballo e dun castiñeiro, nunha casiña feita en riba das árbores. E que mellor tamén xeito que a través dos contos. Contámosles contos do carballo que nace dentro dunha bota, contámosles contos dos bosques que están en perigo, dun trasniño que anda tirando lixo, das árbores atrapadoras de contos, contámosles contos tamén sobre o problema dos ríos, incluso aparecen personaxes máxicos como a xacia do río Miño, ou un trasniño gaiteiro que en homenaxe ao gaiteiro Graciano, que era tamén zoqueiro, chamase Graciano Zoqueiro Trasniño Gaiteiro, e un trasniño que lles explica ás nenas e aos nenos que as árbores fan música cando as move o vento, e que por culpa dos incendios esa música desaparece, porque cada vez que desaparece un bosque está desaparecendo unha sinfonía, está desaparecendo algo que forma parte da vida do ser humano, non? E que tardará centos, por non decir miles de anos, en volver formarse. E a través deses personaxes, como o Carballo con Botas ou o lobiño este que temos de papel reciclado, pois os nenos se van sensibilizando sobre o cuidado da natureza. E despois teñen a oportunidade, de unha vez que rematan os contos, coñecer a través dos libros, poden estar aquí tardes enteiras, porque isto tamén é unha biblioteca, como vades ver agora, con máis de 100 libros especializados todo en árbores. Están desde as guías de campo de Félix Rodríguez Lafuente, que foi quen a través da televisión nos educou a nosa xeración, nos seus programas, hasta pois libros como O home que plantaba árbores, libros, bueno, todos os que editamos nós, como O Carballo con Botas, Plantarse, As Árbores da Paz, cos dibuxos de Cristina Ouro, e en fin, bueno, pois é un mundo onde os nenos poden adentrarse no mundo da árbore, a través de algo lúdico e pedagóxico, e sobre todo a través dun dereito que teñen todos os nenos, que é estar cando menos un tempo en riba dunha árbore. Ao rematar, os nenos coñecen, aquí hai 30 especies diferentes de árbores, desde o castiñeiro, carballo, acibro, teixo, cancereixo, capudre, hai os érbedos, hai os buxos, teixos, hai de todo, non? Entón, eles coñecen as árbores, e depois, se queren, poden merendar aquí en riba da árbore cos seus pais, ou facer xa o que eles queiran.
Para vivir esta experiencia, pódese chamar o número que aparece en pantalla, así como escribir un email a carballoconbotas@hotmail.com. Non fai falla reunir a un gran número de persoas para participar, e tamén existe a interesante posibilidade de pagar en especie. Por exemplo, outro día viñeron dende Baralla unha avoa, unha nai e dos nenos, o sea, non fai falta buscar un grupiño, senón se queren pasar unha tarde agradable no mundo das árbores, pois simplemente chamar e reservar unha horiña e nada máis, é ben fácil. E creo que é un agasallo para calquer neno, de feito, hai nais que como agasallo de cumpleanos, pois traen os nenos aquí, non? Para que pasen unha tarde, se quiten fotos, coñezan as árbores, e todos levan un libriño de agasallo, non? Que é o libro de Cristina Ouro, escrito tamén por min, que se chama As árbores da paz. Isto ten tamén unha posibilidade que estamos cobrando 5 euros por nena e neno, pero tamén hai outra posibilidade que é ainda máis fermosa, non? Que é o troco. Cada neno se trae, pois, eu que sei, unha leituga, unha docia de ovos, ou fomentando tamén que o neno valore, ou unha mermelada como traseron outro día, ou rosquillas, pois poden escoitar os contos dun xeito gratuito.